O Chantada B venceu esta fin de semana ao Milagrosa no Sangoñedo por 2-0. Era importante volver a ganar outra vez, porque viñamos de, para min, perder 2 puntos máis que gañar un contra Santa Comba, porque fixemos 85 minutos moi bons e despistamos nos últimos minutos e nos empatan o partido a balón parado. Bueno, temos que aprender dos errores. Entonces xa nos víamos cos 3 puntos de Santa Comba e quedar solo con un ao final sabía pouco. Entonces falamos de intentar facer un bo partido contra o Milagrosa, porque aínda que é un rival que está na parte baixa, era un equipo feito para ascender. Bueno, pues, últimamente cambiaron o entrenador e non estaba tendo moi mal dos resultados, entonces iba a ser un rival complicado, porque agora todos os equipos da parte baixa apretan moito e xa vemos que están conseguindo puntos. E nós, pois, na casa salimos fortes, na primeira parte, pois, é certo que eles foron un equipo correoso, que nos veu apretar arriba, que nos incomodou bastante, pero, bueno, as mellores ocasións tuvémolas nós. Creo que o mellor xogador do partido foi o porteiro do Milagrosa. Foi quen de parar alo menos 5 ocasións claras dos chantadinos, pero de todas maneiras os 3 puntos aí están e a situación de segundos despois do Friol tamén o di todo. Esa zona alta que é a vosa zona natural este ano. Sí, este ano parece que estamos pelexando polos postos de arriba, que era o que falábamos, bueno, a medida que iba transcurrindo, íbamos tendo boas sensacións, bons resultados, e así nos queremos manter hasta o final. Agora quedan, bueno, 10 partidos máis o aprazado co Atlético, o Xoves Santo, e estamos na segunda plaza e agora temos un partido complicado este fin de semana fora da casa contra o Ural, que creo que nos debe servir un pouquiño para dar ese golpe na clasificación e abrir unha pequena brecha, porque o Ural hasta agora perdeu outro día co último clasificado, pero bueno, ven realizando unha boa temporada e estaba segundo hasta outro día, porque xa sabedes que está todo moi igualado, e entonces creo que de gañarnos ali, pois abriremos unha pequena brecha que non definitiva, pero é como dar un golpe na mesa, non na clasificación, e vamos a adestrar esta semana para ter os 3 puntos dali. Bueno, o obxectivo final segue sendo estar aí arriba nos postos de ascenso, non? Si, o obxectivo final, unha vez que estás aí todo o ano, pois creo que o que nos marcamos é chegar ao mes de abril nesas posicións altas para ver hasta onde somos capaces de chegar, non? O que buscamos é ser competitivos hasta o final, é un deporte e queremos quedar o máis arriba posible. Traballamos semana a semana para conseguir os puntos e pouco a pouco pois estar aí arriba e a ver onde somos capaces de quedar ao final.